Bueno, pois hoxe toca facer uns apuntes sobre das Narrenschiff, ou a nave dos necios. Vamos a iso. A nave dos necios é unha obra de Sebastian Brandt que se publicou en 1494. É unha das obras en lingua alemana máis importantes do século XV e tivo bastante éxito e influencia no ámbito xermano. Chegando a súa influencia, por exemplo, despois ao Gargantúa de Rabelais e algunhas outras obras, pero unha das cousas máis interesantes é que estos necios, a figura do Narren, tamén a atopamos no que consideramos os carnavais tradicionais ou históricos alemáns. Son esas figuras que van vestidas de branco, que levan un espello ou un báculo con unha pequena cabeza na man e orellas longas. Iso son os Narren, e moi probablemente eses Narren espalláronse gracias a esta obra. Non quere dicir que esta obra inventara nada, probablemente o que facía era recoller unha longa tradición sobre os Narren, e é como o emblema do que será un xénero literario en sí, que é a literatura dos necios. Entón, esta obra é bastante interesante por iso, e porque vai acompañada pois dunhos gravados nos que podemos ver os necios retratados coas súas longas orellas de burro. A ver, todo vomoslo mostrar así porque non quero editar o vídeo, vale? Aquí vedes a un necio coas súas orellas e a súa capucha de necio, vale? Aquí este, ves aínda mellor. A ver, enfocaste. Bueno, non quero enfocar, agora sí enfocas, non? Vedes o necio co seu bastón de necio e as súas longas orellas. Este bastón, este de los necios viejos. Este bastón tamén pode ser un bastón de mendicidade, vale? Os mendigos levaban un bastón e o bastón era branco, ou iso se di nesta obra. Tería que revisar a obra original en alemán porque ademais ao longo da lectura sí que me fui encontrando con algunha cuestión sobre a traducción que non é que este mal, pero sei que se o vexo no texto en alemán entenderei aínda mellor o significado. Bueno, a nave dos necios, a idea en xeral é que hai un barco que vai recollendo a todos os necios do mundo. O primeiro dos necios en montarse é o propio Sebastian Brandt, vale? El é o primeiro dos necios. E a partir de aí vainos a describir toda unha serie de personaxes que se comportan pois como necios. Pero que é o Narren? Que é necio para Sebastian Brandt e para a literatura sobre os necios? Pois sobre todo son aquelas persoas que non coñecen a Deus e non buscan a Deus, e que obran mal, o sea, que son intelixentes, pero a súa intelixencia non está no camiño correcto. Por exemplo, un necio sería un avaro, que pasa toda a súa vida contando moedas e sacando negocios adiante. Non se pode decir desa persoa que é un necio como tal, porque seguramente foille ben cos negocios e vaille ben pois contando moedas. Pero, sen embargo, como toda a súa intelixencia está no coñecemento da moeda e probablemente se comportou despóticamente con persoas ao seu arredor e non foi a persoa máis exemplar do mundo porque non coñece o amor de Deus e non obra
con Deus como fin último do seu obrar, pois é un necio. Esa sería a idea, non? Por suposto, imos encontrar referencias ao Tempus Fugit, o de aquela persoa que se dedica moito á súa beleza, descoñecendo totalmente, ou máis que descoñecer, ignorando conscientemente que a beleza é algo efímero, e que por tanto non buscan o que podería ser eterno dentro de nós, e que se quedan só na apariencia e no estético, pois tamén serían unhos necios. De aí, por exemplo, que un dos atributos do Nagan sexa ben un espello ou ben un báculo con unha pequena cabeza que adoita ser idéntica á do necio, e que algúns investigadores sobre a figura do Nagan no entroido alemán consideran que este báculo podería ser unha evolución do espello do necio. E de feito tamén se di que nas figuras, nalgúns dos traxes dos Nagan, hai pequenos espellos cosidos que tamén poderían ser unha referencia a isto. Aínda que eu non me atrevería a decir tanto, porque o espello tamén, pois pode ser unha maneira de facer máis brillante e chamativo pois un traxe, o sea, un traxe no século XVI. Claro, no século XXI pois poñemos luces LED con pilas, non? Pero no século XVI, ao mellor, a maneira máis sinxela de facer que algo fora vistoso e brillante sería colocar pequenos espellos, non? Ou pequenos cristais. Pero bueno, aí vos deixo esta teoría. Entón, eu non rematei aínda de ler o libro. Fáltame a metade, porque vou lenta, porque vou collendo as miñas pequenas notas, porque leo nos momentos en que sinto máis claridade mental, porque quero ir en profundidade. Tampouco é unha obra que me este a descubrir un mundo novo, non? E que me este petando a cabeza, non? Pero hai cousiñas interesantes. Unha das cousas máis chamativas e sobre a que hai estudios, de feito, é a visión que hai da medicina. Hai unha visión bastante negativa, tanto do coñecemento médico como do coñecemento dos médicos. E claro, isto é unha cuestión de estudio porque é interesante, non? Ver como se vía esta arte ou esta técnica ou esta ciencia, ou como lle queirades chamar, pois a finais do século XV. Obviamente vamos a topar neste momento unha literatura en defensa da medicina, por suposto, o comezo do establecemento dos estudios regulados de medicina, e por outro lado imos ter unha literatura moi negativa cara á arte da medicina, non? Entonces, onde está? Porque claro, eu puxen aquí posits, pero posits de que? Pois non os sei. Aunque, bueno, neste libro hai reparto para todos, Vamos ir primeiro a arte da medicina. En realidade, ela aclara da necia medicina. E di: a casa vai con outros necios o que a un moribundo lle mira a ouriña. É dicir, a casa do enfermo, xunto con outros necios, tamén acode aquel médico que fai uroscopia. A uroscopia é o estudo dos ouriños para poder facer unha diagnose. Pero claro, na Idade Media e no século XV a uroscopia non ten nada que ver con ir a mirar cousas en microscopio ou laboratorio. Ten máis que ver con mirar cor, olor e incluso sabor. Sí, sabor. Entón, este necio que vai á casa do enfermo a facer a uroscopia di: espera ata que che faga saber o que encontro nos meus libros. Vaise á casa polos libros e o enfermo, mentras tanto, viaxa á morada dos mortos. Moitos
que se din practicar a arte da medicina, ningún sabe dela nada máis que o que se ensina no libriño de plantas ou o que escoita das vellas. Teñen unha ciencia que é tan boa que cura todos os males e non necesitan xa facer distingos entre novo, vello, neno, muller ou home, húmedo, seco, quente ou frío. Unha erva ten tal forza e poder, igual que un ungüento en alabastro. De ellas fan os barbeiros todos os seus emplastos. Non sei se supoño que o sabedes, pero por se hai algún despistado na sala, os primeiros cirurxáns que existiron no mundo eran os barbeiros, porque se supón que eles tiñan a destreza e a habilidade de utilizar unha navalla moi finamente. De aí que tamén os barbeiros pois utilizaran ungüentos e plantas de algún tipo, obviamente para facer, bueno, pois potingues antisépticos, antiinflamatorios, vai ti saber que máis cousas inventaban sobre os potingues que facían, non? Entonces, bueno, pois xa vedes que hai unha certa connotación negativa do exercicio da medicina, aínda que non tanto do coñecemento médico, senón máis ben bueno, unha idea negativa daquelas persoas que se din posuir eses coñecementos médicos e que probablemente pois só coñeceron un pequeno libro de plantas ou escoitaron algo das vellas, non? Aquí esta idea de as vellas como as transmisoras dese saber ancestral, non? Das ervas. Vedes tamén de onde nos ven o cliché, ven de lonxe. Logo métese con un tal Zhuoxta, que se supón que foi un médico que exerceu en Basilea naquel tempo, pero que eu non cheguei aínda a averiguar nada, salvo que na versión en alemán non lle chaman médico, a un médico como lo foi Zhuoxta, pero na versión en alemán non emprean a palabra Arzt, que sería médico, senón que utilizan a palabra Quacksalber. Quacksalber sería máis ben como matasáns. É unha palabra con connotacións negativas, polo menos agora mesmo, non sei no século XV. Polo tanto, eu agora mesmo síntome como se necesitara de verdade estudar filoloxía alemana para resolver estas dudas que me entran. Pero bueno, aquí vos deixo que eu vin unha versión en alemán na que aparece a palabra Quacksalber, que non se traduce ou hoxe en día non se entendería como médico, senón que como matasáns, vale? Como alguén que sí algo de medicina sabe, pero aplica todo mal. Non sería o mesmo que Arzt, ok? Entonces, isto claramente. Pero como aquí Sebastian Brandt reparte a todo o mundo, non vos preocupedes que tamén se vai meter cos enfermos. De feito, primeiro métese cos enfermos, cos que son malos enfermos, e despois, moito despois, métese cos que son matasáns, Quacksalber. Entón di, dos enfermos que non obedecen. E temos aquí, pois, a un enfermo coas súas orellas de burro. E quen está enfermo e se atopa en perigo e non sigue o consello do médico, teña o dano merecido. Un necio é quen non entende o que o médico lle aconsella en casos de gravidade e como debe levar correctamente a dieta e o que lle puxo, e toma por viño a auga ou outra cousa que non lle convén e procura disfrutar o seu placer hasta que isto o leva á tumba. E di, outra vez, de novo, esta cuestión das vellas, di, un necio é quen busca un médico. As súas palabras un necio que busca un médico, as súas palabras non lle gustan, entón vai e segue o consello das vellas e deixase bendecir para a morte con signos máxicos e con raíces de necios. Por elo precipítase ao inferno. E hai agora moita superstición coa que se quere buscar a saúde.
Se recopilara eu todo isto, sacaría, sen dúbida, un gordo libro de herexes. Quen está enfermo desearía estar sano e non mira de onde lle ven a axuda. O demonio imploraría moitos para librarse da enfermedade, se esperaran a axuda del e non tiveran que temer máis graves consecuencias. É dicir, que o enfermo na súa desesperación ás veces nin sequera quere escoitar o que lle di o médico e vaise a buscar outra serie de remedios que lle aportan como máis seguridade, fe e esperanza, aínda que non sexan as prácticas científicas máis correctas. Diti que no século XV a arte da medicina e a arte da curación ancestral andaban non moito a pelexa, tamén xo digo eu, porque, como Sebastián Brandt máis tarde vai a recoñecer, tamén hai médicos que son moi necios. Así que pareceme que este é un guiño moi interesante a como era vista a arte da medicina naquela época, e nisto estou me referir non só á existencia de médicos que decían ter estudios ou coñecementos adquiridos de maneira académica, senón que coexistían tamén outra serie de coñecementos, según Sebastián Brandt, cousas de vellas. Xa sabemos que tampouco é así, que isto é unha visión peyorativa sobre a muller vella que teñen nesta época, pero ese coñecemento, eses ditos existían e aquí están retratados, non? Está retratado esta... Tampouco é unha dialéctica que nos sexa extraña, non? Por un lado vamos a ter sempre os cientifistas e polo outro lado imos a ter queñes propoñen terapias alternativas. Ben, o cientifismo extremo non é bo e o das terapias alternativas pois levadas tamén a extremo ou sumidas na pura irracionalidade, pois tampouco son boas. Polo medio hai un marco moi grande de un abanico moi grande, non? De matices. Pero xa vedes que é unha cousa que me sorprendeu lendo este libro, que a verdade é que non se ve moi diferente, non podes ver o mundo moi diferente do século XV a agora. Non sei se me explico, quero dicir, son as mesmas queixas, a mesma visión patética do ser humano, que todos somos necios e da igual en que século, non? Entón, outra cousa máis que tiña eu por aquí... é que teño... non teño tantos post-its. Por exemplo, na parte dedicada a... non vos lo dixen, pero cada capítulo está dedicado a un necio diferente. E nestes capítulos inclúense frases feitas, refráns da Alemania daquel tempo. Hai algunhas que poderíamos decir que hoxe entendémolas e que incluso as utilizamos, e hai outras que son moi raras, a verdade é que son moi raras. De feito, neste capítulo, o dedicado ao adulterio, este capítulo remata dicindo isto: quen pon carbón ardendo no seu colo e leva culebras no seu peito e no bolsillo garda un ratón, tales hóspedes pouco beneficio producen na casa. Que é un pouco raro de entender. Pero non sei se lembrades, por exemplo, que no románico hai unha imaxe bastante frecuente que é a da muller ou incluso da serea con serpentes mordéndolle os pezóns. E os estudosos din que isto son imaxes que refiren á luxuria. Eu non coñecía
a verdade, ningunha referencia escrita que me puidera que me fixera afirmar isto. Agora teño unha. Supoño que os que afirman teñen as súas tamén, non? Que teñen a súa, que se basan en algo, non? Pero eu, así que me encontrara cara a cara con unha referencia, pois non a tiña. Se vos tampouco a tiñades, pois tomade esta. Quen se pon carbón ardendo no colo e leva culebras do peito e no bolsillo garda un rato, eses hóspedes non producen beneficio na casa. Creo que son como diferentes imaxes que Brandt condensou en unha soa, non? É tamén interesante por esa parte. Bueno, por suposto, hai a súa parte de misoxinia co de cuidar das mulleres, a parte do adulterio, sobre todo, tamén está dedicado ás mulleres. A ver, sen embargo, hai outro capítulo referido expresamente ás mulleres necias, Brandt, como moitos outros autores desa época, cóidanse moi ben de decir: a ver, estou a falar das mulleres necias, non estou a decir que todas as mulleres o sexan, porque hai mulleres moi boas. Pero as que son necias son terribles. E tendo en conta que a maioría da población da humanidade é necia, bueno, pois, que queredes extraer de aí? Eu non o vou a poñer en voz alta. Outra cousa interesante, por exemplo, de falar contra Deus. E vedes que aquí hai unha imaxe que representa a un necio encendendo un lume para adorar ao sol. Esta imaxe, mira, é que ata creo que podería formar parte dun oráculo. O sea, todas estas imaxes poderían ser un oráculo en si mesmas. Mire, cando faga a bibliomancia, que é outra área destacable, igual poderíamos utilizar a nave dos necios, en plan de, que tipo de necios seremos este mes? Continúo, bueno, na parte referida a falar contra Deus, isto comeza así: un necio é quen fai un lume para axudar á luz do sol, ou quen encende antorchas e quere apoiar en si o resplandor solar. Moito máis que o que critica a Deus e a súa obra. Un necio é quen fai un lume para axudar á luz do sol, ou quen encende antorchas e quere apoiar así o resplandor solar. E eu aquí teño unha dúbida, ou unha pregunta, ou eu necesito invocar a Sebastian Brandt e que me explique isto. Porque sabedes que nas festividades tipo solsticios e equinocios, moitas vinculadas ao lume, unha das teorías antropolóxicas de por que se fai isto é porque precisamente se quere axudar a potenciar a luz do sol. A min sempre me pareceu moi curioso e bastante contradictoria esta idea. E sempre imaginei que algunha outra razón ten que haber, porque me parece moi de necio facer iso. Bueno, pois, que tal se Sebastian Brandt non está a usar unha metáfora? Que tal se Sebastian Brandt se está a referir a algún tipo de superstición que houvese na época e que se explicara desa maneira entre a xente do pobo? Pois non o sei, a Sebastian Brandt non lle podemos preguntar, así que teremos que investigalo, pero aí tedes pois unha posible referencia a estas teorías que vemos moitas veces dende a antropoloxía. Que eu digo que non habería que quedarse aí
nesa explicación é que habería que indagar un pouco máis, porque hai algo que esquecemos continuamente, que xa o dixo Barrón no seu momento, e logo repetiu San Agustín, é que non temos integrado, e é que hai 3 religións nunha, si, como a Santísima Trinidade: a religión do pobo, a religión dos sacerdotes e a religión da política. É dicir, o pobo necesita de rituais e supersticións e amuletos. O sacerdote sabe que hai un significado máis profundo detrás de todo iso e que non se require todo iso. E o político segue eses preceptos religiosos porque forman parte de manter a orde social. Isto máis ou menos así explicado. Entonces, cando nos chegan explicacións sobre rituais que sabemos que son moi antigos, ou que podemos intuir que son moi antigos, aínda que non se mantiveran no pobo de maneira lineal, que tiveran altibaixos, que houvese cultos que de repente que caeron e de repente como que rexurdiron coas memorias vellas, sabedes o que quero dicir? No devagar dos séculos xa non é que se dé só unha corrupción da idea orixinal polo efecto do teléfono roto, é que hai moitísimas cousas que influen en que as tradicións se perdan, se decaian ou que revivan, pero de maneiras diferentes, non? Entón, que pasa se a nós esta idea de encender fogueiras para axudarlle o sol xa é unha idea que ven un pouco corrupta? Que podería ser unha idea que non ven corrupta e que se mantivo tal cal no tempo. Cadra ben coa idea tamén de maxia mimética e todo iso, pero que pasa se é unha idea que é corrupta xa? Que pasa se é o mal entendemento do pobo no momento en que xa non quedan sacerdotes dese culto, que mantén vivo o ritual, pero non entende o porqué detrás? Iso podería ser, non? Agora xa estou especulando demasiado e movéndome en terreo xa non cenagosos, que directamente son áreas movedizas nas que me estou afundindo. Por que decidín facer este vídeo? Continuemos. Esta é unha das miñas favoritas, do inútil estudiar. Porque claro, quen moita ciencia acumula, pero non a acumula para acercarse ao coñecemento de Deus, esa ciencia é inútil. Según Sebastián Brandt. E hai unha cousa aquí que obviamente tomei tamén como un pouco persoal. Non vou entrar máis en detalles porque eu creo que se vai a entender por si soa se me coñecedes. E así se nos vai a xuventude. Permanecimos en Leipzig, Erfurt, Viena, en Heidelberg, Maguncia, Basilea, pero ao final volvemos á casa con deshonra. O dinero, os cartos esgotáronse, entonces estamos contentos da imprenta e de aprender a servir viño. De un Xoán sale un Xoanillo, e así os cartos están ben invertidos. A capa dos estudiantes quere ter cascabeis. Esquecín antes decirvos que outro dos elementos do narn, a parte das orellas longas e da capucha, son tamén os cascabeis. Entón, ás veces ides ver figuras do narn nos carnavais tradicionais que non levan orellas longas, pero sí que van cheos de cascabeis. Que en certa maneira as orellas longas, o cascabel e o báculo son a imaxe que temos pois dos bufóns reais, non? O sea, a figura do narn existe antes da obra de Sebastián Gant, seguramente, pero consolídase e refírmase moito con esta obra
Bueno, é unha das obras que axudan a aclarar un pouco que son esas figuras do carnaval alemán, do carnaval urbano alemán. Donde os estudiantes tampouco os vou pasar por alto, porque teñen de antemán a capa de Naden, a capucha de Naden, como premio. E a pouco que toquen esta, a capucha segue atrás. Pois, cando deberían estudiar de firme, prefiren ir a golfear. A ver, isto de que na universidade non se aprende nada da carreira, pero si é xogar ao mus, bueno, na miña época xa non se xogaba ao mus, pero no século XXI como no século XV, aquí non cambiou nada. A xuventude ten moi pouca estima toda a ciencia, agora prefiren aprender solo o que é inútil e infecundo. O mesmo bótase en falta tamén nos profesores, pois non respetan a verdadeira ciencia e só prestan atención a unha inútil charlatanería. Se era de día ou de noite, se era de día ou de noite, se un home fabricou un burro, se corre Sócrates ou Platón. Tal enseñanza é o que hoxe ofrecen as escuelas. Isto no século XV, como no século XXI, sobre todo nas facultades de humanidades, non sei nas de ciencias, porque aí imagínome que hai que ir a fórmulas, non? Aí xa non podes especular tanto. Pero nas de humanidades, ás veces hai debates inútiles e infecundos, con moita palabrería, que non nos levan a ningún lado, e que parece que nos tiñan ancorados nos debates bizantinos. Pero aí seguimos, o mundo segue xirando, séguense sucedendo as xeracións de estudiantes, e a alma mater da universidade segue aí cos seus debates infecundos. Así que non cambiamos nada, e por moito que digamos vai nos vir o fin do mundo, si é verdade en algún momento acertaremos, ves que era agora, pero como que levamos no fin do mundo dende que o tempo é tempo e temos consciencia dele. Bueno, total, que cos estudiantes tamén se mete. Eu estou indo en vez de cara adiante, cara atrás, repasando este libro, e xa vos din unha chapa como de media hora, pero vamos continuar. Do inútil desear, do tomar prestado, da excesiva preocupación, do jactarse do ser feliz. Un necio é quen se jacta de que lle sonríe moito a sorte, a fortuna, e ten sorte en todas as cousas. Este espera o raio sobre o tellado. Que, claro, tiñan que marcala porque obviamente recordoume a Torre do Tarot co seu raio, non sei se podería ter algunha referencia nalgún dito popular daquela época. Lembremos que os xogos, as barallas no século XV é cando comezan a espallarse, sobre todo. Hai referencias anteriores, pero século XV, século XVI é cando empezan a espallarse, probablemente, pues igual quedaron por aí consolidados, gravados algúns ditos populares, non? Por suposto, tamén hai referencias á Roda da Fortuna en dúas ocasións. Outra idea, por suposto, a Roda da Fortuna sí que está no tarot. A fortuna en sí, sobre todo, por exemplo, no Romance da Rosa, do que tamén vos farei uns pequenos apuntes, hai como unhas 3 referencias á fortuna con diferentes imaxes. Unha delas é a roda, pero despois hai outras tamén. E unha moi especial, moi curiosa tamén, que é do criticar, pero facer un o mesmo. E di, a man que está no cruceiro mostra un camiño que ela non segue. E móstranos, pois, un cruceiro. Hai un cruceiro con unha man indicando un camiño, pero o cruceiro non segue ese camiño, non? Pareceume unha idea moi curiosa e de como ver que os cruceiros ou estas marcas do territorio
están refrexadas, non? Na tradición literaria, na tradición oral, obviamente, porque, lembremos, a tradición literaria moitas veces o que está a recoller tamén é a oralidade, vale? Obviamente tamén despois dunha obra literaria tamén aparece moita cultura oral, non é algo que se retroalimenta. Entón, en moitas ocasións neste tipo de obras podemos ver, sobre todo na de Brandt, está clarísimo como hai unha recollida da tradición oral e da tradición do tempo, do latexar do pobo, non? Por iso é interesante. O libro é aburridísimo, o sea, é unha descripción así de todos os necios que hai no mundo, que me parece, tamén vos lo digo eu, unha obra de gran magnitude. Imaginade ter que facela agora, non? De que non faríamos unha obra tipo Larousse. Bueno, pois todo o libriño este é bastante completo e máis non lle fixo falta unha enciclopedia inteira. Bueno, sobre encontrar tesouros, da inútil da riqueza, bueno, o típico inútil da riqueza, dos amoríos, que lle di Doña Venus a do cu de palla, porque se supón que o seu cu se incendia moito. Esa parte pareceume moi sacrílega, pobre Venus. E tamén outra idea é a da gaita como instrumento propio dos Narren, por ser un instrumento moi estridente. E supoño que tamén por ser un instrumento moi popular nas festas de xente menos estudada, digamos, non? O sea, menos aristócratas e menos tal, non? Da xente máis popular. É onde seguramente Brandt imagina que hai máis necios tamén. En fin, clasismo pues, no século XV como no século XX. E fala dun gaiteiro que é o gaiteiro de Niklas Hausen, que supostamente tratábase dun predicador que era Hans Boheim. Hans Boheim foi queimado na fogueira en Würzburgo. Sí, xa esquecera isto teño que anotalo porque quería buscar un pouquiño máis sobre el, que creo que non hai moito, estivo a buscar en alemán, non atopei moito, tampouco tive moito tempo, pero bueno, para outro vídeo. Se non vos cansades de escoitarme contándovos a nave dos necios. E ata aquí creo que todo o que levo lido ata a metade. Ai, non, faltame, por suposto, ou dedicareille vídeo aparte. Non lle vou dedicar vídeo aparte, vou vos a falar diso agora mesmo. Donde está? O barco de pasaxeiros hasta aquí. Bueno, tamén se mete cos xeómetras, é dicir, cos topógrafos e xeómetras, do estudo de todos os países, e os xeógrafos, claro, xeógrafos e topógrafos. É absurdo querer medir todos os países, aínda que sexa unha ciencia útil, cando xa tes todo medido, que a donde te leva, ou algo así, é a idea de Brandt. Entonces, por suposto, temos que falar deste capítulo sobre a interpretación das estrelas. Entonces, moita superstición hoy se inventa, o porvir vese nas estrelas, e todos os necios por elas seguían. No século XV como no século XXI sempre ten que haber alguén que veña a meterse coa astroloxía, porque senón non durme tranquilo pola noite. A ver, Brandt, que dixeches? Vamos
Vamos ver en que te baseas. Dame argumentos. E di Brandt: un necio é quen promete máis do que se sabe capaz de dar ou ten valor de facer. Prometer senta ben aos médicos, pero o necio promete nun día máis do que todo o mundo pode realizar. Isto non sei que ten que ver coa astroloxía, pero bueno. Despois di: polo vindeiro todos orientan. Polo que nos dicen as estrelas e o firmamento e o curso dos planetas, ou polo que Deus pretende na súa vontade, e creen que se debe saber todo o que Deus quere facer con nós, como se as estrelas impuxeran unha lei pola que houberan de rexirse todas as cousas. E Deus non fose mestre e señor, que según unhas cousas alivia e outras agrava. E que fai que moitos fillos de Saturno sexan, sen embargo, xustos, píos e sans, e polo contrario, o Sol e Xúpiter teñan fillos que non estén libres de maldade. Na época, hoxe creo que isto cambiou un pouco, pero na época, aqueles nacidos baixo o signo de Saturno, pois tendías a considerar que podían ser malos, necios, impíos, bueno, todo o malo, todo o escuro, todo pertencente ao sombrío. Bueno, o campo de Saturno pois pertencíalle ás persoas nacidas baixo o seu signo, que é Capricornio, que é o meu signo. E aqueles nacidos baixo o signo de Xúpiter, pois iban a ser moi afortunados na vida, non? Entonces Brandt di que isto non é certo, que Deus fai nacer os fillos de Saturno tamén con fortuna e os de Xúpiter con infortunio. Vale, Brandt, bueno, te lo compro. Vale, ok, se piada. Despois di: non corresponde a un cristián andar con ciencia pagana e observar no curso das estrelas se é un día bon para comprar, para construir, para a guerra, para casarse, para a amizade e para moitas cousas semellantes. Logo temos aquí unha referencia clara de que o coñecemento das estrelas ten algo que ver tamén co paganismo. Volvo a dicir, teño que ver a versión en alemán, porque igual no canto de pagana di outra cousa, que aquí se traduciu por pagana, vale? Porque obviamente o coñecemento astronómico e astrolóxico e a astromatemática formaban parte dos estudos académicos tamén. Entón, sí que é verdad que hai un momento no que o coñecemento, este coñecemento máis astrolóxico de influxos e significados destes influxos, hai unha parte que é oficial académica e unha parte que se considera como supersticiosa, non? De feito, isto vémolo, pois, bueno, San Agustín no século V xa había este dilema e San Agustín como que se parte un pouco a cabeza intentando explicar que sí, pero non, que claro que os astros forman parte da creación de Deus e que sí que hai bueno, que as potestades, é dicir, son as potestades, bueno, que os coros anxélicos encargados do movimento das estrelas fano según os designios de Deus e que, bueno, partes aí un pouco a cabeza intentando congraciar, non, a idea máis científica coa idea máis simbólica, por dicilo de alguna maneira, para entendernos. E algo que vamos ver, bueno, pois tamén o vemos despois, tamén no século XVI xa entrados con Giordano Bruno, co neoplatonismo, tamén da época, sí.
Outra cousa aquí. Di, bueno, non cree realmente en Deus quen ten fe nas estrelas e pensa que unha hora, mes, día e ano son tan propicios que ni antes nin despois se debe comezar nada. Vale, bueno, di. A ver. Centrémonos. Como vos explico isto? Non cree rectamente en Deus quen ten tal fe nas estrelas e non fai nada pensando que X día vai a ser nefasto. E, por exemplo, así hai xente que non vai cantar polo ano novo porque pensa que vai a ser nefasto, nin pon na súa casa verdes ramas de abeto porque pensa que non sobrevivirá ao ano, non? Entonces xa non festexa o ano. Xa o crían así os exipcios. Outra vez, esta idea de que o coñecemento astrolóxico nos ven dos exipcios, que é algo que se ve repetido tamén en toda a literatura desta época e posterior. Os exipcios teñen a culpa. E pasa o mesmo, é igual coa superstición de toda a especie. A benaventuranza, os gritos dos paxaros, é dicir, o estudo do canto dos paxaros, as letras máxicas, os sigilos, bendicións, libros de soños e buscando a luz da lúa ou perseguindo a maxia negra. E aquí hai unha nota do comentarista do libro, a edición de Antonio Regales Serna, vale? Que di que esta referencia á maxia negra tamén pode ser unha referencia á ciencia negra, Schwarze Wissenschaft, que pode ser unha referencia á imprenta, porque a imprenta é negra imagino que pola tinta. Porque claro, di, moito calendario de augurios e moita ciencia adivinatoria sale agora da gracia dos impresores. Imprimen todo o que se lles trae. É dicir, que non imprimen cousas con un criterio, senón que todo o que a xente lles leva, imprímeno. O que escandalosamente se dice e se canta non recibe castigo algún. O mundo quere ser enganado. Cantas veces hoxe en día escoitamos que queremos ser enganados e vivir na inopia? Cantas veces? Ou, no, é que vivimos nun engano, sae da Matrix. Século XV. Século XV. Século XV e a vez unha persoa que está a decir os impresores imprimen todo o que a xente lles leva, obviamente porque o negocio, e fanos sen criterio ningún, como que, mira, un censor por aquí fai falla, hai vacante de censor neste pobo, podedes pasar por aquí ou que? E dice, se cultivara, se enseñara agora a ciencia e non se torcera tanto cara ao mal e cara a calquer cousa que dañase a alma, se enseñara como Moisés sabía e Daniel, non sería unha mala ciencia, sería digna de alabanza e protección. Isto é interesante porque temos a Moisés e a Daniel como seres sabios por coñecemento, digamos, científico. Non coñecemento máxico por influxo divino, senón por coñecedores de ciencia, que é algo que despois, posteriormente, eu tamén vi, por exemplo, en Giordano Bruno. Que aquí Brandt dice como coa boca pequeniña. Xa vos digo, tería que lelo en alemán. E sinto moito facer as referencias tanto a Bruno, pero como sabedes que o estiven a ler estes meses atrás e o teño fresco, pois claro, eu vexo xa un camiño, unhas ideas que se ve que estaban
pululando polo mundo e que alguén foi recollendo nos libros, non? E despois unha referencia a cando Abraham leu o libro e buscou as estrelas de Caldea. Que por visto é algo que aparece en Moisés capítulo 15. E ben, lido ata aquí. Quédanos a outra metade da nave dos necios que, como vai a ser moi repetitiva, me imagino que creo que xa cheguei, creo que xa toquei todas as cousas que se din que son importantes deste libro, pero por suposto vou a rematalo porque me interesa, pois farei unha segunda parte e se poido, pois veremos como son estas figuras do entroido alemán, do Narn, bueno, o que me queda, pois creo que aínda me falta unha referencia á Danza da Morte e faltame, creo, non estou segura, son por cousas que lín así pola rede, de temas que toca a nave dos necios, unha referencia ao país de Jauja. Do país de Jauja xa falamos no Simbolicor adicado ao azul índigo, porque en Albi, na zona de Albi, en Francia, onde se cultivaba o índigo, facíanse unhos pasteles da planta prensada, non? Que despois se vendían para converter en pigmento e para tinguir. Este pastel chamase cocaña. Cocaña é tamén l'EPI de Cocaña, sería un país donde as tartas nacen dos árbores, colganse mons dos árbores e a xente non ten que traballar porque viven folgados, porque teñen de todo, non? L'EPI de Cocaña. E efectivamente, a zona de Albi foi un pouco l'EPI de Cocaña gracias ao índigo, porque foi moi próspera, pero moi próspera coa súa industria, non? De cultivo e tinguido de telas a través do índigo. Este Cocaña tamén é o país de Jauja, non? Jauja. E de feito Cocaña é a palabra da que deriva cucaña, que é se viades o Grand Prix sabédelo, pero os que sodes novos e non chegastedes a iso, a cucaña é un tronco que se eleva na Plaza do Pobo, engrasado, e do cal colgan viandas. E o xogo consiste en subilo, os homens do pobo, normalmente, súbeno e collen esas viandas. E que na colle, pois, bueno, pois sepa eles, é o premio. Entón, o xogo da cucaña, que é a imitación dese árbore do país máxico de Jauja, donde nacen as viandas das árbores. Así que, bueno, pois en máis, vémonos na segunda parte. Moitas gracias por chegar ata aquí e por aturarme. Por suposto, se chegaches ata o final deste vídeo e non me aborreciches xa, deixamos saber nos comentarios. E bueno, non esquezas suscribirte, darlle like, compartir, seguirme en Instagram e esas cousas, porque atravesar as lecturas da vosa man fainas un pouco máis especiais.